Hoxe é un día triste. Si, moi triste. A nosa profesora non vai vir hoxe. Tampouco virá mañá. Está ingresada no hospital. Leva xa varios días ingresada. Estamos moi preocupados por ela. É a nosa mellor profesora. Sempre tan amábel e cun sorriso na cara. Esperemos que mellore pronto. Abofé que si, vaise recuperar axiña. Porque seguro que se recupera. Xa non aguanto a máscara nin un día máis, a ver cando nola sacan. A nosa profesora leva dándonos clase dende que chegamos aquí. Ela ensinounos todo o que sabemos. Ela ensinounos que unha árbore é unha árbore e que moitas árbores forman unha fraga. Que un cabalo é un cabalo. E que unha montaña é unha montaña. Que un galo é un galo. Que unha lagarta é unha lagarta. E que o seu sitio favorito é o faro de Cabo Silleiro. Un día na clase contounos que alí morreu o seu home, que era percebeiro. Alí senta de cando en vez para escoitar o mar e dinos que ten a sensación de que fala con el a través do tempo e do espazo. Contounos que a ilusión da súa vida era ir ás Illas Cíes, mais que entre unha cousa e outra os días foron pasando e nunca cumpriu o seu desexo. Hoxe, no recreo, reunímonos para falar da situación que estamos a vivir. E decidimos preparar unha sorpresa para a nosa profesora. En canto saia do hospital e rematemos os exames, organizaremos unha viaxe ás Illas Cíes. Levaremos connosco a nosa profesora. E subiremos até o faro. Para admirar a fermosura da ría de Vigo. Se temos sorte, ao contemplar a posta de sol, poderemos ver o raio verde.